nosa provincia é a provincia máis extensa de Galicia e tamén unha das provincias máis diversa en canto a paisaxe, en canto a patrimonio, a cultura e a gastronomía. Ata no clima é a provincia máis diversa. Esta diversidade é un gran valor que, dende a Diputación de Lugo, queremos seguir promovendo como fonte de riqueza e como fonte de emprego sostible no rural. Por iso organizamos o programa Saborea a túa provincia. Un programa que consiste en xornadas lúdicas, en xornadas culturais, tamén gastronómicas, que celebramos por todo o noso territorio. Unha viaxe que nos leva do interior á costa e da costa ao interior cos mellores produtos da provincia como fío conductor. Por lo tanto, o programa Saborea a túa provincia é unha iniciativa para promocionar e para incentivar o consumo de produtos de calidade da nosa terra, como unha fórmula para dinamizar a economía dos concellos e tamén como unha fórmula para axudar na recuperación da actividade da hostelería, do turismo e do pequeno comercio, despois de meses duros desta pandemia. Dende a Diputación de Lugo queremos contribuir a que este verán sexa o da recuperación, sexa o verán da volta á normalidade, e sempre, por suposto, dende a prudencia. E queremos contribuir tamén a que tanto os nosos veciños e as nosas veciñas como as persoas que nos visitan coñezan mellor os nosos produtos, coñezan mellor a súa calidade, a súa variedade e todas as posibilidades culinarias que nos ofrecen. Así que saborea a túa provincia. A torta de millo é unha das cousas pola que a xente coñece Guitiriz. Este típico postre da terra cha nace fai máis de 60 anos para facer as delicias dos padares máis golosos. Elabórase cunha receita tradicional que garante que cada un dos produtos que sale dos nosos fornos ten unha calidade excelente. É único que lle confire a fariña de millo e cunha textura suave e compacta e lixeira. Quen proba a torta de maíz de Guitiriz sempre repite. Temos pedidos a través da nosa plataforma electrónica desde todos os puntos de España. Un bo acompañante para este doce é o queixo da terra. Do amor polo rural galego nace Biscato, en Guitiriz, un taller lácteo artesanal na aldea de Labrada chamada Xiros. Fabricamos dous tipos de queixo. O noso Xiros é un queixo de pasta branda e carapela con mofos, e o Lía, un queixo de pasta blanda e carapela lavada. No gusto, teñen unha alta personalidade, con matices que recordan a alta montaña e sabores e olores que recordan o pasto. Partimos dunha materia prima de alta calidade, procedente de vacas en pastoreo da zona. Os produtos da horta teñen un gran peso en Guitiriz. Desde a nosa empresa producimos e comercializamos verduras e hortalizas frescas de todo tipo. Cultivámolas en invernadoiros, sen produtos químicos e con fertilizantes naturais. As verduras de Guitiriz son máis valoradas polos consumidores que buscan hortalizas e verduras máis naturais do que consiguen en grandes superficies. En Guitiriz producimos un mel natural que cada vez está tendo maior saída no mercado. A vegetación da zona cheirega dános a posibilidade de elaborar meles moi variadas. Os nosos prados están totalmente libres de pesticidas, herbicidas e tratamentos fitosanitarios. As abellas aquí traballan libremente, realizando a polinización de especies como o castilleiro e o brezo. Daí a cor e sabor da nosa mel. O que pretendemos é que a actividade apícola da zona sea cada vez maior e poder demostrar que a calidade do noso mel pode competir con calquer outro de maior renombre. Os nosos produtos, os produtos gastronómicos do noso concello, poñen en valor
a economía do noso concello, dannos a coñecer en toda a xeografía, tanto galega como española, e son moi importantes para poñernos no mapa. Durante estes últimos anos, moitos dos nosos produtores innovan e crean novas marcas para poñer en valor o noso concello e darlle máis pulo aínda ao noso patrimonio natural e cultural. O noso compromiso coa gastronomía local vense reflexado na celebración da Festa da Torta do Millo que se desenvolve anualmente. Neste ano non se puido celebrar por mor da pandemia, pero no ano 2022 retomarémola para poñer en valor este patrimonio gastronómico, cultural e natural que temos no noso concello. Ese é o camiño, esa é a liña que queremos seguir dende o concello para atraer un turismo de calidade. Por eso animo a todos os produtores a que sigan nesta liña e os nosos empresarios saben que contan co apoio do concello para seguirse mantendo neste camiño.